San Salvador do Mao. Pertenece ao Incio. Unha iglesia singular. Aquí nesta zona xa atopei varias iglesias, ou hai varias iglesias con estas características. A iglesia é rodeando a iglesia como se fose un claustro totalmente pechado. Atópase o cemiterio. A iglesia é unha iglesia do románico moi desfigurada, moi cambiada, a arquitectura é bastante singular porque no seu día aí ten uns elementos seguramente da época románica, pero está pintada policromada e que chama realmente a atención. Veredes que é bastante singular ver que ao redor desta iglesia está o Campo Santo, pero o Campo Santo forma unha especie de tellado coberto como se fose un claustro. Se fala de que incluso isto pudo haber sido un cenobio fai moitos anos atrás e nos paramos aquí desta iglesia, pois podese dicir que non é o común, pero tampouco é rara, pero porque ademais xa sabedes que en algunha encontramos calaveiras expostas. E na parte, en Ribeira de Piquín, alá nos Baos, sabedes que falamos dunhas calaveiras que había ali a entrar e tal, chamaban bastante atención. Había 50.000 contos e lendas que falaban disso. E nesta iglesia de San Salvador do Mao, na parte máis oscura desta adosado que ten a iglesia, o Campo Santo, atópanse tamén 5 calaveiras. Dá a sensación de que están na oscuridade e vendo como se estuvesen asistindo ao acto religioso ou o acto do que se celebraba aquí, ou como ollando, verdad? Conta, igual que nos Baos, que isto eran antigos frades, verdad? Que viviron aquí, cando este era, había monxes, ou ben que a iglesia expuxera para infundir medo. Desde logo, causa un respeto grande, verdad? Ver aquí estes cráneos, non? Pois 1, 2, 3, 4, 5. Por que estaban aquí? Pois ese é un misterio, hai varias versións, o te o deixo aquí, porque te a curiosidade, en San Salvador do Mao, no Incio, podemos encontrar isto. Na provincia de Lugo hai algunha que outra iglesia con este tipo de ornamentación ou representación, non sei como chamarlle, non? Entón, xa algunhas temos feito, habrá que facer un percorrido por elas e ver que se conta, que se fala, non? Aí está. Deixos, curioso, San Salvador do Mao.